lenda de orixe galaica fálanos da rivalidade constante entre galegos e portugueses. Dunha arquitectura preparada para a defensa, rodeada de zonas elevadas ou outeiros nos que se acendían fogueiras ou fachos que previñan do ataque dos portugueses. E grazas a estes avisos, os galegos permaneceron invictos. Con todo, esta lenda non sempre se achega á realidade. O forte de Santa Cruz na Guarda foi tomado por tropas portuguesas durante a Guerra de Restauración. Unha guerra que enfrontou o Reino de Portugal coa monarquía hispánica. Durante o período da guerra, realmente a poboación de A Guarda non era unha das máis importantes desde o punto de vista do tamaño ou dos elementos que albergaba no seu momento, pero sí que era estratéxico porque estaba na zona da desembocadura e ademais de estar na zona da desembocadura era a conexión co que o acceso ao resto do Baixo Miño dende o Océano Atlántico, pero tamén comunicaba con outras zonas de Galicia pola costa. O forte non se pode entender como un elemento aislado, senón que forma parte dun conxunto defensivo que está protexendo todo o que é a desembocadura, todos os pasos, tanto terrestres como fluviais, que había no entorno tanto de A Guarda como de Camiña. Ben, no lado galego teríamos entón o forte de Santa Cruz, que como decía era un complemento á propia vila de A Guarda, a atalaya que construyen os portugueses en 1665, en a zona alta, no facho de Santa Tegra, no que se conoce como facho do Alto de Santa Tegra, habería unha luminaria dende a que se avisaría da introducción de tropas ou saída de tropas. E na parte baixa, no que se a punta dos Picos, en Camposancos, estaría un pequeno reducto construído con materiais perecedeiros que sabemos que foi destruído varias veces ao inicio da guerra. En 1640, os exércitos portugués e español tentan constantemente ocupar posicións nas dúas marxes do río. Levantan fortalezas terreiras ou de pedra. Salvaterra é tomada polos portugueses en 1643. Bueno, topámonos ante unha fortaleza que responde á tipoloxía arquitectónica da fortaleza abaluartada, é dicir, que o baluarte é o elemento principal, o que configura o resto da estructura. Ten unha planta rectangular, catro baluartes asimétricos nas esquinas, está feito en cachotería de grande tamaño, todo en pedra. No seu exterior, no seu perímetro, temos un foso seco que rodeaba completamente a fortaleza, e originalmente constaba de catro medias lúas. A día de hoxe só se conserva unha, a de Cividáns. No seu interior, como decía antes, estaba destinado á zona de cuarteis e había diferentes construccións como a casa do gobernador, almacéns, polvoríns, pozo, carnicería, etcétera, etcétera. Bueno, temos un forte con dúas portas que está construído con muros ataludados, o que son muros inclinados, que é un elemento característico da idade moderna, da transformación da fortificación medieval en época moderna. Se baixan o que é a altura dos muros, se ataludan para que teñan unha base moito máis potente para albergar na parte alta os canóns e que non se derrubaran co propio impacto dos tiros dos canóns. Para a súa construcción elexiuse unha zona, unha colina, unha zona alta que controla tanto a vila da Guarda como o que é o camiño de comunicación entre Baiona, Oia e o propio Baixo Miño, non? Entre a zona de Tui. Está nunha colina, como decía, ao norte da vila, E a súa planta é moi interesante porque está lixeiramente xirada precisamente para que a zona do que se coñece dentro do forte como a porta da vila está xirada xusto á vila, es dicir, controlando e protexendo a propia vila, mentras que a zona máis ao norte está xirada xusto de cara a esa vía de tránsito que comunica o Baixo Miño con outras zonas importantes de Galicia como Vigo, Baiona, Oia, pola zona da costa. Aínda que foi unha guerra con escasos medios, cobraron gran importancia a artillería e os enxeñeiros, quen xogaron un papel fundamental na construción de fortificacións abaluartadas. Neste momento comezou a transformación das defensas medievais. Temos dous tipos de fortes permanentes que están feitos en pedra, en cachotería, e fortes de campaña que están feitos en terra. O caso do castelo de Santa Cruz é un caso mixto, porque ten elementos feitos en cachotería en pedra e elementos feitos en terra. É dicir, as cortinas e os baluartes están feitos en cachotería de gran tamaño e as medialúas están feitas en terra. No ano 1663 é realmente cando se inician as obras do castelo. O forte atribúese aos irmáns Carlos e Fernando Grunenberg, que eran dous coronéis enxeñeiros do exército que durante o ano 1663 e 64 estiveron traballando en diferentes fortificacións da rexión de Galicia, e en concreto tamén na fortaleza de Santa Cruz. En 1657, a guerra luso-galaica toma unha clara iniciativa española. O exército galego lanza unha ofensiva para cercar Valença. O ataque resulta frustrado e sen éxito. Cunha maniobra envolvente penetran polo suroeste de Tui. Continúan camiño ata o leste ocupando primeiro a Torre de la Pela e sitiando a vila de Monxao, que capitula en febreiro de 1659. Esta guerra de restauración que se hace dentro de la península ibérica se va a dar en un momento en el que el ejército español está en plena fase de reforma, y su ubicación dentro de la península ibérica va a hacer que el ejército no solo cuente con unidades profesionales de los tercios, sino que se va a tener que recurrir también a la movilización de milicias concejiles e incluso habrá algunos nobles que tengan que traer a sus propias mesnadas a combatir. Con lo cual, saber las unidades que había aquí es muy difícil. No obstante, tenemos que tener en cuenta que había tres tipos de soldados que manejaban un armamento específico dentro de la infantería española. Por un lado tenemos los piqueros, los mosqueteros y los arcabuceros. Muchas veces simplemente oír la pieza de artillería, más allá de la eficacia que tuviera el fuego artillero, simplemente eso hacia el soldado de circunstancias que tiene que cargar contra ella o tiene que acercarse a eso, ya es un elemento disuasorio. También hay que tener en cuenta una cosa fundamental. Los grandes campos de batalla de época moderna, en realidad lo que eran eran grandes nubarrones por la pólvora negra, por la pólvora negra utilizada. Entonces, hacer fuego con armamento de pólvora aquí dentro tenía que ser horrible. Uno de los problemas fundamentales que tenía la artillería era el transporte y la utilización en campo abierto, porque debido al peso que tenían y la poca facilidad que tenía de transporte, se tenían que instalar las piezas en un lugar fijo y mantenerlas ahí durante todo el desarrollo de la batalla. Eso hacía que pudiera ser, en función de cómo evolucionara la batalla, podía ser muy malo para el contendiente, porque podían hacerse con tus piezas de artillería. Dende Monxao, posteriormente, as tropas galegas conseguen recuperar a vila de Salvaterra e iníciase unha pequena tregua. En 1663, os portugueses retoman a iniciativa avanzando cara á desembocadura do río Miño e atacan Goián, que cae e funciona como a cabeza de ponte entre Galiza e Portugal, dando paso aos exércitos lusos ata territorio galaico. Chegado este momento é cando os galegos deciden fortificar a Guarda construíndo o Forte de Santa Cruz. En 1665, o exército portugués asalta o Forte de Santa Cruz. Unha vez que os portugueses fixeran unha incursión á zona de Porriño, a Baiona, de volta de cara ao Baixo Miño, é cando atacan a Guarda. Nese momento, o que fan é ocupar a vila, a xente que nese momento vivía na vila de A Guarda se precisamente resguarda no castelo. Entón, sabemos que o sitio dura en torno a 8 días, máis ou menos, e na noite do 19 ao 20 de novembro, os portugueses consiguen ocupar os fosos, toman posición nos fosos, toman posición nos caminos cubertos e a partir de aí inician un ataque constante intentando horadar o que son os muros da vila. A mañán seguinte, o gobernador de armas do castelo, Jorge de Madureira, capitula, sae do castelo con unha guarnición de 600 infantes e 500 auxiliares. Bueno, hai unha curiosidade que ten que ver co momento do asedio por parte das tropas portuguesas ao castelo de Santa Cruz, que é referente á falta de suministros e de balas que Jorge Madureira, o gobernador militar da fortaleza, decía que tiñan. El comentaba que polas noites mandaba a algúns dos seus soldados ao foso a recoller os restos das balas que tropezaban no muro da fortaleza e as reaproveitaban o día seguinte para disparalas. Incluso tamén afirmaba que reutilizaban balas de cañón para facer balas menudas para armas máis lixeiras e disparalas tamén no momento da batalla. En 1668 asínase o Tratado de Paz entre España e Portugal, negociando as prazas e territorios conquistados. Os portugueses devolven a Guarda e Goián. E os españois La Pela, Monção e San Luís Gonzaga. Quedando establecida así a fronteira do río Miño tal e como a coñecemos na actualidade.